Benvidas e benvidos á presentación do novo libro de Carlos Callón, Inscricións, que publicamos na colección Dombate, que como moi ben sabedes, pois é a colección de poesía da editorial Galaxia. Primeiro de todo, queremos darvos as grazas a todas e a todos por estardes aquí. Como sempre, o noso agradecemento absolutamente intenso á libraría Cartabón por acollernos máis unha vez nun acto aquí, non só iso, senón pola vosa propia existencia todos os días, animando a literatura galega, animando o sector editorial galego, facendo país. O venres empeza a campaña electoral. Bueno, temos aquí un candidato, por certo. Ex candidato. Bueno, un ex candidato. Político retirado. Político retirado. Así como empecé a frase, me arrepentín de ter empezado, así que vou na rematar. Empeza a campaña electoral e ides escoitar moitas voces que van falar de construir o país e do que o país necesita e o que a xente necesita e a xente pensa. Bueno, nós, ou polo menos eu, creo que o país quen o fai son as persoas, as empresas, as institucións que realmente creen no país, e nese sentido a libraría Cartabón é un exemplo. E nos declaramos fans absolutos do traballo que facedes nas redes e que facedes aquí en este templo absolutamente delicioso, este espacio alimenticio que é sempre a libraría Cartabón. Nese sentido, moitísimas grazas. Acompáñame para a presentación de inscricións, Ima López Silva, que é unha escritora galega que coñecedes ben. Non vou facer agora a glosa dos seus premios, que son moitos, e que quero recomendar o seu último libro, publicado na editorial Galaxia, Chámame señora, pero trátame como un señor, un libro que foi un dos tres que inaugurou a colección Feminismo, xunto con Ámame ou Ámome, leva un arroba polo medio, por tanto non sei pronuncialo, de Xixo Oliveira e Amada Traba, e Feminicidio de Carme Adán, que nos acompaña hoxe aquí tamén entre o público. Bueno, calquera libro que leades de Ima López Silva vai vos gustar, así como calquera dos seus artigos na Voz de Galicia. Eu estou farto de dicirllo, o mellor dito ao revés, ela está farta de escoitarme e é orgulloso de dicirlle que ás veces paga a pena mercar o xornal só por ler a súa ollada lúcida. Eu sempre digo que me gustaría ter, e digo sinceramente, o 10% da intelixencia e da finura intelectual que ten Inma. A ver se me pega algo a base de compartir espazos con ela. E acompáñanos tamén aquí a xuíza Teresa Fernández Molinos, que está aquí non en calidade de xuíza, porque acabo de coñecer hai pouco que é xuíza, debería sabelo, pero non podo ver todo o material que produce Galaxia nos convites, e non son moi ben quen de imaginar cal é a perspectiva xurídica deste libro. Igual o ten, e eu non o sei. Creo que Teresa está aquí como lectora de poesía. E celebramos moito que haxa profesionais da xustiza que ademais sean lectores de poesía, lectoras de poesía, e máxime dun libro como Inscricións, do que eu non falarei, pero todas e todos sabemos que a dor, moitas veces, unha maneira de que non se convirta nunha ferida dentro da alma é convertila nun obxecto estético, convertilo, neste caso, en poesía. E, bueno, tanto Inma como Teresa dirano moitísimo mellor que a min. E o único que teño que dicir, Carlos, en nome da editorial Galaxia, é, como xa che dixe no seu momento, o meu agradecemento porque publiques con nós. Nunca ocultei e nunca lle ocultei a Carlos Callón as moitas ganas que tiña de telo no catálogo. Dixo que sí, o moi inconsciente, e como dixo que sí, os 2 minutos hai que era un traballo para fin de ano, que ainda non vamos a falar del, pero xa o puxen a traballar. Está tamén coordinando un proxecto para a editorial Galaxia que eu estou convencido de que cando saia vai ser moi sorprendente, e cando os estudosos da poesía contemporánea
pois eso, intente facer un estudo da poesía galega contemporánea, non lles vai quedar outra máis que remitirse a un traballo. Non vamos dicir máis que Carlos Callón está preparando para Editorial Galaxia, porque un inconsciente me dixo a min que sí. É dicir, malín que sí, e poñerse a traballar, que yo digan aí maca pobre, non hai semana que non lle caia un traballo que eu lle dea, e que pagamos con cariño, con cariño, é o noso patrimonio máis exagerado. De verdade, Carlos, moitísimas grazas por este libro, porque sobre todo, Inma e Teresa o explicará moito mellor, eu creo que cumple esa función que lle pedimos moitas veces a poesía. Dicimos que expresamos mellor o que sentimos a través da poesía, que a poesía e a música son probablemente as linguaxes máis idóneas para expresar a dor, e o que fai Carlos é convertir unha experiencia e todo ese sentimento absolutamente fervenza desgarrada que vives nun fermoso obxecto estético que se chama Inscricións e que debedes ler. Mais nada, grazas en nome de Editorial Galaxia, a librería, a vos, os que están aquí comigo na mesa, e agora disfrutades xa da palabra de Inma López Silva. Moitas grazas. Para min é un gusto presentar un libro de Carlos, porque nos coñecemos desde que maiores somos. Bueno, eu escribín hoxe unha cousa, empezaba a decir como vou a presentar eu a Carlos, e tú mira o que escribín, Carlos. Teño Carlos Callón, na miña memoria, ten 17 anos, moito acné, fala con acento do Barbanza que non se ten, e dime: ti non crees que Rosalía é meirande poeta de todos os tempos? Así coñecín eu a Carlos o primeiro día de clase na Facultade de Filoloxía Galega na Universidade de Santiago. Sentouse diante de min na primeira ringleira, sempre estaba na primeira ringleira, e era unha apaixonada de Rosalía de Castro. Sabías de memoria todo Follas Novas, era unha cousa tremenda. Todo non, pero non che costou aprender o que nos mandaban a aprender de memoria, que tamén era unha cousa curiosa, que teníamos que aprender de memoria cousas do tipo prólogo de Cantares Gallegos e cousas así. Eu, claro, cando lin Inscricións, mandelle unha mensaxe de WhatsApp rapidamente, porque quedei abraiada. Claro, eu, cando lin este libro, pois tratei de atopar nel pois ese neno, en realidade, que éramos nenos cando nos coñecemos, non? E atopo o que máis me agrada atopar en calquera home adulto, non? Que é a conciencia de que houve un tempo no que a mocidade nos leva a aprendelo todo, non? Carlos neste libro pois se decata de que xa hai un tempo pasado, se decata de que o pasado lle aprendeu moitas cousas, e se decata de que é o momento quizáis de empezar a vivir con pasado, non? Que me parece ademais un xesto de sabiduría que necesita ter todo poeta. Eu creo que todos nos fascinamos moitísimo coa poesía da xente máis nova, pero en realidade creo que a poesía que realmente queren ter todos os poetas novos, non? É a poesía de cando se chega a unha idade, que tampouco é unha idade provecta, pero na que un efectivamente bota a ollada atrás e na que é capaz de facer esa reflexión máis intelectual, non? E menos que se cadra paixonal que é a do paso do tempo. Eu creo que é un libro sobre moitas cousas, Inscricións, pero é un libro ante todo sobre o paso do tempo. Vou ir lendo vos versos, non, que me deixaron así pensando. Por exemplo, di: nunca se perde para sempre o perdido. Esa idea de que as cousas que pasaron quedan aí, as cousas que creemos que perdemos, en realidade non as perdemos mentres as lembremos, non? É un libro de alguén que madura. El fala permanentemente da tronada ao lonxe, non? Como esa mocidade, non? Dun tempo pasado que un é capaz de ver como pasada, e que a un o fixo cambiar, e por iso é capaz de decatarse de que era unha treboada, algo moi intenso pero que pasa. E logo alguén que di moi ao comezo do libro: non podo finxir que a morte non existe, non? Eu creo que Inscricións é o libro no que Carlos Callón descobre poéticamente, estou máis que segura de que non desde o punto de vista persoal ou vital, pero desde logo que poéticamente descobre a morte.
e a descoberta da morte para calquera escritor ou escritora é un momento esencial, un momento fundamental, porque a un obriga a buscar as palabras e as maneiras de dicir que non tivo que utilizar antes probablemente, non? Neste libro o poeta é ese que entendeu en que consiste ademais o amor, non? Porque eu creo que a poesía sempre fala de todas esas cousas. Isto vai dicir moito mellor Tareixa que a min. A poesía está falando das grandes cousas, está falando da morte, está falando da dor, está falando do amor, está falando da vida, do paso do tempo, pero en cada momento, eu creo que iso é interesante das persoas que son capaces de escribir poesía. Eu non son capaz de escribir poesía, e por iso admiro tanto a quen sodes capaces de escribir poesía. As persoas que escriben poesía, digo, son quen de ir na súa propia biografía atopando as maneiras de entender a súa propia evolución persoal a través da escritura, non? Por iso a poesía se parece moito máis á filosofía que ningún outro xénero literario, non? Porque a poesía é capaz de intelectualizar moitas cousas que de outro xeito non podemos explicar, ou que non podemos explicar contando historias, non? Iso eu, que son narradora e sempre me atopo con ese final. Hai algo que xa non se pode facer despois de narrar, que é atinxir ese elemento inaprensível, ese elemento intelectual que os poetas podedes facer literariamente e os narradores non? E por iso creo que é moi interesante ver tamén como Callón conta aquí pois en que consiste o amor, non? Para ele o amor son dúas cousas, a escolla e a perda, non? E me parece moito máis inteligente ver así o amor que velo como ese elemento de paixón, porque cando nos apaixonamos por alguén, en realidade escollemos a esa persoa, e cando sufrimos por amor, sufrimos porque o perdemos, e incluso cando estamos con alguén, o único medo probable que temos é o medo á perda, non? E creo que iso o contas moi moi ben, non? Ti falas, hai un verso no que dis referíndote a alguén que te quere, además non necesariamente é o amor de parella, non? Sino calquera tipo de amor, que ante todos me escollas, non? Eu creo que ese é o agradecemento que temos que facer a calquera persoa que nos quere, non? Que nos escolla, podendo mellor escoller a outra persoa. E iso hasta pasa cos pais, hasta pasa cos fillos, non? Porque deciden querernos, non? Sempre se di que o amor entre pais e fillos é incondicional, e eu non o teño tan claro. Eu creo que, bueno, ao final o roce fai o cariño e non nos queda máis remedio que lexilos, porque a proba é que cando non estamos, cando non compartimos vida ou cos nosos pais ou cos nosos familiares, pois en realidade deixamos de querelos, ou deixamos de querelos incluso da maneira en que quereríamos querelos, non? Eu vexo en inscricións as enrugas, e últimamente, aquí o sabe moi ben a miña amiga Carme Azán, falamos moito de engurras, non? Pero ela sabe que a min me gustan as enrugas, non? Eu vexo as engurras como inscricións na faciana das persoas. Por iso a mí me gustan os homes con engurras. Estou vendo, Carlos, que ti ainda non tes tantas, a pesar dos 40, que sei que tes como a min. Pero eu por iso non renego das enrugas. Eu creo que temos que reivindicalas, porque cada enruga son as inscricións que nos deixa a vida, non? E é a memoria das cousas que nos pasaron e que cando nos miramos no espello polas mañás seguro que somos capaces de ver, non? Esta engurra saliume a min na época en que non vou decir, esta é culpable de fulanito, non. Pero é verdade que a nosa cara está expresando en realidade todo iso que nos pasou e que ti contas poéticamente neste libro, non? Por iso me gusta ese título, non? Que é tan suxestivo, que mellor a cada unha de nos suxire cousas diferentes, pero desde logo que para min esa idea da inscripción, esa idea do que permanece, esa idea da diferencia entre escribir e inscribir, co que xoga Carlos Callón permanentemente no libro, pois pareceme non só suxestiva, senón que me parece un filón de pensamento, non? Ver onde podemos atopar en cada un de nós esa idea do que é a inscripción, non? Neste libro, pois, é un libro de literatura para debullar a modo. Eu non creo na poesía que se lee dunha tacada. Eu creo que os libros, sí, é verdade, este libro de poesía se pode ler exactamente en 10 minutos, non? Pero bueno, creo que son 10 minutos perdidos, non? Se un non se detén un pouco en cada poema, ou polo menos non se deixa levar por iso que cada poema lle suxire, porque eu creo que
é un libro co que entenderse a unha mesma. De feito é moito máis aristotélico que platónico. Ti empezas aí con a cita de Platón, da Academia de Platón, pero que eu creo que é un libro racional, é un libro de intentar explicar as cousas desde un punto de vista desde o que probablemente pues, non nos situáramos, non? E ademais o bo, e aquí isto se vai a rir Fran porque é poesía que se entende, non? Ele está moi contento de editar poesía que se entenda. E eu como lectora de poesía, supoño que Tareisa tamén, creo que todos sabemos cales son os libros de poesía que non hai quen entenda, que nos poden gustar igual, non? Pero que non hai quen entenda, que son alardes literarios ou alardes incluso lingüísticos dos seus autores ou autoras e que son maravillosos, pero que bueno, que requiren, como me decía un poeta amigo meu, moi amigo, me decía, é que me colocaron o marchamo de hermético. E dicía, home, buscáchelo ti tamén, non? Eu creo que Carlos Callón nunca vai ser un poeta hermético e por iso Fran está moi contento de editalo, non? Porque é esa poesía que pode deixar que calquera pense, non? E eu creo que todo o mundo ten dereito a pensar a través da boa literatura e a non ter que coller unha enciclopedia, bueno, a Wikipedia, para entender que o que lle está dicindo ese poeta, que o mellor desde o punto de vista persoal, creativo, se sente moi ben co hermetismo, non? Pero que pode botar para atrás a moitos lectores que perden unha experiencia maravillosa como é lograr entender o mesmo que quere explicar poéticamente ese autor. Eu creo que Inscricións é un libro que fundamentalmente conta a conciencia da perda do amor, a conciencia da perda das persoas, pero non fose da amargura para contalo, non? Pero a amargura non é creo un sentimento triste neste libro, sino un estadio de coñecemento. O amor, por iso, está, como di nun verso, transmutado en nostalgia. Di, por exemplo, versos que me chegaron moi adentro, di, quérote como se houbera algún xeito de terte e de terme, ou máis ti estás mal e todo se repite, non? Esa idea de que querer en realidade é decatarse de que se outro está mal, pois un non está ben, non? E que ese estar mal se repite nunha mesma, non? E logo é un libro que non fose da dor, di chorar leva tempo e leva silencio. A dor, bueno, hai culturas nas que a dor se expresa ruidosamente, non? Pero eu creo que nós estamos nunha cultura na que a dor en boa medida se expresa en silencio. Antes falábamos de se éramos choróns ou non éramos choróns, non? Eu, por exemplo, que non son nada chorona, eu sei moito do que falo cando falo da dor en silencio. E creo que precisamente é un libro no que, ademais, incluso visualmente, non? Visualmente é un libro no que os brancos, non, nos obrigan a cargarnos de silencios, non? E por iso me parece que é un acerto, non? Ser capaz de expresar ese concepto de dor nun libro de poemas que está cheo de palabras, a fin de contas, pero no que dá a sensación de que permanentemente o poeta está buscando o silencio, non? E logo é, evidentemente, un libro da relación coas nais, non? Eu creo que non se nos escapa a ninguén que saibamos a vida de Carlos, que é un libro escrito ao remol da enfermidade da morte da súa nai, e por iso tamén me parece moi valente, non? Ser capaz non só de facer ese exercicio que seguro que fixetes ao mesmo tempo, sino de publicalo, porque eu creo que estas cosas que moitas veces son moi íntimas e moi persoais son moi difíciles de publicar, entre outras cousas porque están suxeitas a que en canto lanzamos os libros os perdemos, non? Entón estamos suxeitos a que a interpretación que fan os demais do que escribimos se afaste demasiado do que nós queríamos contar, non? E por iso me parece valente nese sentido, pero eu creo que logra falar da maternidade ou da experiencia de ser fillo dunha forma que calquera pode comprender e que en realidade calquera o aproxima, non? Ao que creo que el quería decir, non? Cando di todas as nais son cegas e teñen mans, eu creo que todos entendemos que efectivamente todas as nosas nais, todos nos vinculamos coas nosas nais e lembramos as nosas nais a través das mans e todos nos decatamos do cegas que son, bueno, foron, son e serán e seremos. A nai en Inscricións, ademais, aínda que hai unha parte, digamos, máis dedicada a ela, está de principio a fin, evidentemente, e é símbolo de todo. É símbolo do tempo, é símbolo do amor, é símbolo da dor pola morte. Ela é a inscrición fundamental, non, do texto, e a inscrición fundamental da intelixencia, non, de Carlos, neste caso como poeta.
e a nai é o futuro baleiro, non? Pero gústame especialmente nese poema que di Xa non chega, non? Esa idea de, bueno, é a perda, é alguén que se vai, esa non chega, e por iso nos dá unha sensación de baleiro. Pero me gusta especialmente como case remata, non exactamente o último poema, pero como case remata porque fronte a esa idea nostálxica, non? Que podería parecer que nos deixa esa idea de perda, el ve outra cousa, el ve a idea de cambio, non? Tamén esta cousa aristotélica, non? Seguimos pensando e polo tanto o mundo tira para adiante e todo cambia, non? E por iso me gusta moito esa idea da casa, non? Esa que é algo que permanece, é algo que garda todas as inscricións. Eu creo que a única forma de romper con alguén que se foi é deixando a casa, non? Por iso é tan duro desfacer as casas. Sin embargo, el ve a casa de outra maneira, non? Di, agora a casa é o resto dun desexo que se foi, alentos novos para reconstruir a nova loita de memoria e vida. E gústame que acabes ese poema, non? Que podía ser un poema nostálxico, un poema triste, coa palabra vida, non? Porque a vida segue, e porque a inteligencia dun poeta fai precisamente que a vida siga. E esa capacidade para ver no que permanece e no que nos lembra, non? No que nos leva a memoria a posibilidade da continuidade, pois pareceme o exercicio máis fermoso, non? Da poesía, porque os libros tamén son inscricións, non? Bueno, ainda que Galaxia logo recicle, pero ainda que os libros son inscricións, a poesía queda, non? E queda precisamente para expresar a vida que non se vai e que permanece na memoria, non? E ti fixestes un exercicio de memoria maravilloso, así que te felicito por iso e oxalá teñas moitos máis éxitos, porque xa non eres, sigues sabendo a Rosalía de memoria, pero xa non eres aquel mozo con acné que comía a universidade e ora comes o mundo, pero poéticamente con moitísima máis calma. Muy bien, Teresa. Sí, qué bonito. Eso en primeiro lugar. Calquera fala despois de Iuma López de Silva, máis se non provén do mundo da literatura, como é o meu caso. En fin, quen moi a dicir a min hai 15 días cando recibín a invitación en principio para vir ao acto de presentación únicamente como convidada deste libro. Pero logo se me enviou un audio no que decía: mira, Teresa, ti como lectora de poesía, que che parecería intervir? E contestei cunha mensaxe dicindo: que afago máis grande me faz, pero teño pánico escénico. Carlos respostou inmediatamente cun: xa falamos. E o xa falamos convertiuse 10 días máis tarde nunha fotografía dun cartaz no que poñía presentación do libro, inscripcións, acompañan o escritor a suíta Teresa Fernández de Molinos. E dice, como? Sin conversación previa. Así foi como eu me vin metida neste apuro e na tesitura de ter que falar pois eso, en presencia do público, algo que me dá absoluto pánico escénico, como decía antes. Non só iso, senón ademais de facelo despois dunha escritora como Iuma López Silva, antes de que fale don Carlos Manuel Callón Torres. Como comprenderán, a miña posición non é precisamente a máis favorable ou a que eu desexaría. Con todo, a pesar de que agora mesmo me sinto como hai uns 10 anos cando probei a oposición, estaba sentada diante do meu tribunal ali, en esas salas enormes do Tribunal Supremo, sí, que son tan grandes, tan ornamentais, tan barrocas, e ti eres tan pequena. Os teus coñecementos tamén cho parecen, dicen, isto tamén por outra banda me brinda unha oportunidade que ao mesmo tempo polo meu traballo normalmente adoitamos ter
ou tratar de ter, porque no fondo non é algo tampouco moi compatible coa propia esencia humana, unha posición de observador imparcial que únicamente modera, pero que ao mesmo tempo non pode facer unha posición subxectiva nin polo un nin polo outro, máis que atender á lei e resolver quen ten razón. E dicen, pois esta é unha boa oportunidade para abandonar esa obxectividade e podo ser plenamente subxectiva, aportar o meu punto de vista e ao mesmo tempo pois eso, expresar o meu afecto, dicir, me gusta, me encanta, me fascina a túa posición, sin que diga outro, recurro. Está vostede favorecendo a outra parte en detrimento meu, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, falando ademais no poema, hai un poema que me gusta, que fai incluso referencia ao ecrán, que eso é unha precisamente en eso era a imaxe que eu tiña normalmente os xuíces, é como se miráramos a realidade desde unha pantalla. Esa, aínda que ti teñas pupila, o teu ollo se convirte en realidade nun obxectivo, nunha pantalla. Desde ese punto de vista mantén unha distancia coa persona que está ao outro lado, ou te obliga a manter unha distancia que eu non quería manter aquí. Por eso no fondo me alegro de non vou dicir de ter aceptado a túa invitación, porque non a aceptei en realidade. Foi unha imposición que aceptei, pero que tamén creo que entendas como unha ofrenda de un sacrificio, unha ofrenda de amizade que fago ose por ti. Ao mesmo tempo, eso tamén me fai, por unha parte, non, desenvolver a empatía cos escritores, de vervos ollados por terceiras persoas, de vervos ollados incluso por alguén que non é tan subxectivo como a min e vos vai a ver desde con ollos de amor ou con ollos de cariño. Mais cando, como é este caso, no caso de Carlos, no libro de poemas que hoxe presenta, expón o seu ser íntimo dunha maneira tan desgarrada. Realmente é un acto de unha tremenda valentía enfrontar ese eu, esa intimidade, esa dor, esa ferida, todo o que configura o noso ser, esas non sei como dicilo, non? Pero en esta cultura que realmente existe moitas veces de reprimir a emoción, de manter a formalidade, a compostura, hai que non se pode senón recoñecer o valor de quen abandona as vestiduras e se amosa espido como realmente un é. Por eso realmente vos recoñezo a vos o voso valor e tamén o regalo que a nos como público lectores de poesía nos facedes. Polo demais, a perspectiva desde a que se supón que eu estou aquí non é obviamente ninguna perspectiva xurídica, como adiantaba antes o editor. Non fixe ningún análise, ainda que seguro que é posible, porque todo é posible ser visto desde esa perspectiva. Como tamén nos decíamos antes, de brincadeira, non coñecín a Carlos, nunca la voz o lóbrego nin tampouco o tiven que rescatar despois de ter cometido un delito. Non ten antecedentes penais, nin folla histórico penal, nin sancións pendentes de regularización coa administración tributaria. Ten un historial absolutamente impoluto, sí, desde esa perspectiva. Sí que nos coñecemos, como decía Inma, pues coincidimos os tres no tempo, aínda que logo as dúas nos disgregáramos e non volvéramos a vernos ata hoxe. Pero no caso de Carlos sí nos coñecemos aí exactamente, creo que 22 anos, exactamente hai 22 anos. Éramos entón, como dice no libro, dous granciños de millo dous granciños de millo, pero que xa tiñamos como espírito de
mazorca plena, porque esa é a fortaleza que che dan os 18 anos, en realidade logo te das conta coa perspectiva de que eras un neno prácticamente, pero te enfrentas ao mundo con outra visión, coa intención de comer o mundo, e máis no noso caso, que non era solo que fóramos 2 grans de millo, sino que aparte éramos 2 grans de millo que viñan de 2 povos pequenos, de 2 povos costeiros pequenos, ele de Ribeira e eu son de Muros, de familias con orixes humildes. Éramos a primeira xeración universitaria nas nosas familias respectivas, e claro, iso ao mesmo tempo te proporciona a fascinación de un pouco bienvenido Mr. Marshall, no? do neno de aldea que de repente chega á cidade e a mira como é un absoluto descubrimento do mundo en todos os sentidos, son as manifestacións das ganas e ao mesmo tempo da curiosidade. Coincidimos por entón, penso que o mellor se non tiveramos coincidido nese corredor da mesma residencia universitaria que estaba nun quinto piso no que só había 10 habitacións, o mellor ni sequera teríamos profundizado tanto, pero era un corredor moi pequeno no que había moi poucas habitacións. Cando, bueno, isto vai sonar como un pouco idade de pedra, pero cando non había teléfonos móviles e as nosas nais nos chamaban a un teléfono que había ali nun cubículo, entón dicían habitación 5009, eu sabía que o que abría a porta correndo e salía polo corredor era Carlos, porque o estaban chamando desde a súa casa. Foi tamén en esa residencia que compartimos onde tivemos por primeira vez a oportunidade de falar de poesía. Seguramente vos son un pouco pretencioso, porque así era, conste que non ten nada que ver en absoluto, nos non fomos os fundadores dese grupo, pero xa te rís porque xa sabes de que vou falar. Pero había un grupo, por entón, ou unha vez nos chamara a atención un cartaz que viramos no tabuleiro de anuncios que poñía ven a reunión do Club dos Poetas Mortos, e dixemos, ui, isto ten unha pinta de algo grandioso, ¿no? Vamos a ver aquí onde están os grandes eruditos da poesía desta residencia, que pero non era só da residencia, sino que estaba aberto a todo, porque aparte viña xente de outras facultades, de filoloxía, creo que ademais o fundador era politólogo, bueno, agora é politólogo, pero por entón estaba, non, cursando primeiro de políticas. Entón, o que vos dicía, non, con esa fame que un ten con 18 anos, como que empeza con lecturas pretenciosas de vamos a leer o Paraíso Perdido de Milton, ou lemos a Dante, lemos Shakespeare, lemos As Flores do Mal de Baudelaire, lemos todas esas lecturas, ¿no? de poetas malditos, por decirlo de alguna maneira. Era como que nos levaba por entón o gusto por algo que sonase histórico de algunha banda e ao mesmo tempo grande, non? Me di. Pero ao mesmo tempo tamén con Carlos tiven a oportunidade, porque el me abriu ese, iba a decir o mundo da noite, pero tampouco é exactamente o mundo da noite, non? Pero hombres e mujeres e viceversa. Non ten nada que ver con eso, pero sí que ao participar nese grupo decía, hai un recital, hai recitais no Tarasca, hai recitales. Entón, da man de Carlos tamén coñecín a outros escritores que novos que, bueno, que creo que de outra maneira non tería nin oído falar deles. Entón, pois, tiven a opción de ir con el a recitais de Yolanda Castaño, na súa procacidade máis extensa por entón tamén dos seus 18 anos, de coñecer de recitais de Lupe Gómez, de Rafa Villar, de Miguel Enso Fernambello, outro tipo de autores que se atopaban no extremo absolutamente oposto a
a Milton ou a todos esos herméticos, se chamabas, a todos esos escritores exacto, un pouco herméticos nos que ti lías, profundizabas, che facía falta, non sei como sacar a enciclopedia, ordenar e demais, e bueno, se xa nos poñíamos ademais, se nos envalentonábamos ata collíamos a versión original en castelán, facíamos a traducción e desenvolvíamos os antecedentes. Logo esos tempos universitarios pasaron, tamén, bueno, ainda así, tamén liamos Neruda ou Benedetti ou Gil de Viedma ou cousas un pouco máis asequibles, non era solo a división esta, o binomio o grande o pequeno, ben ou mal, senón que tamén encontramos algunha posición aí intermedia. Eu penso que de aí é de onde saca deses tempos universitarios nosos nos que compartíamos opinión sobre libros, sobre a poesía, de onde saca que eu son unha lectora de poesía, porque en realidade si son lectora de poesía, pero tampouco porque es esa lectora de poesía en exclusiva, senón porque leo todo o que me cae nas mans. Tamén son unha grande lectora de novela, leo teatro, leo ensaio, leo calquera outra cousa, leo sentencias tamén, eso sí, en realidade creo que últimamente o que máis leo é jurisprudencia, é bastante lamentable, sobre todo desde a perspectiva estética, cando ves, dis, que triste para lo que hemos quedado. O último eslabón da beleza na escritura, somos absolutamente farragosos, subordinados, ablativos absolutos, considerando, resultando, tendo en conta, atendendo, é unha cousa que realmente mete bastante medo. Pero, bueno, en fin, e a pesar de iso, sendo guiadiña, vindo aquí ou obedecendo o propósito que fun chamada, como lectora de poesía, o que busco normalmente nun poemario, nun libro de poemas, en este caso o atopei tamén no libro de Carlos, dunha maneira exacerbada, superlativa, bueno, en fin, aquí se nota tamén a paixón e a subjetividade, pero que non podo deixar de tela porque ya teño moita admiración e el o sabe. O primeiro que eu como lectora busco nun libro de poesía, quizá máis porque pode que sexa a forma máis que permita estéticamente unha maior beleza, ou polo menos para min o é, porque acompaña a propia estética do diseño, a música da composición, acompaña a puntuación, a campaña a propia, por exemplo, en este caso, no libro de Carlos, un dos grandes méritos para min que lle atopo é en esa síntese absoluta, en esa procura da beleza, nesa reducción do sentimento a máis pequena expresión. Eu penso que hai que nos podemos, calquera, os digo xa empezando por min, nos podemos extender desbarrando de isto é así, tendo en conta, atendendo, exponendo todas as premisas, eso realmente é o fácil. Bueno, ou quizá o máis, non sei como dicilo, o máis inherente a nosa naturaleza lóxica é o desenvolvemento, é a análise. A síntese, sen embargo, é moito máis complicada, e creo que tratándose de poemas como este libro, conseguir a beleza na súa mínima expresión é a meirande das artes. Como vos decía, non é solo, bueno, incluso a estética da cuberta me fascina, as runas, dixenlle se tiña algo que ver, se elas escolleras as inscripcións rúnicas, díxonme, non, someteronme, non, a algunhas en consideración. Esta cuberta está moi inspirada pola idea de Carlos tamén. Esas, a min, desde logo, xa me pareceu estéticamente preciosa, esas inscripcións rúnicas, esa volta o ancestral, o primitivo, como logo se ve na temática que aborda o poemario, non?
que ao mesmo tempo tampouco, a pesar de que tendamos moito a confundilo, é sinxeleza, pero non é simplismo, non significa que sexa por eso, que estea por eso menos dotado de intelectualidade, simplemente é iso, é sinxelo, non precisa de nada máis, a beleza é así, non precisa de golpes de máis os golpes de efecto que o seu propio ser. Fala, ademais de no propio libro, de eso que vos estou comentando, da palabra como un instrumento para mapear o mundo e tamén para puntuar os caos. Falas, e creo que, aínda que cando se fai referencia do puntuar o caos, falas de que é unha tentativa, pero que non se pode acadar. Eu si penso que si se acada, que coa palabra é un instrumento tan poderoso que sí que consigue sinalizar, localizarnos no mundo e ao mesmo tempo establecer algo de orde en ese caos, ¿no? Logo está o que é para o autor, en este caso, para min como lectora, es por ello a miña perspectiva de que é a poesía para un escritor. Non sei se xo pregunto ou saco a miña propia consideración. Eu entendo que para un escritor a poesía é un modo de comunicar, un instrumento de comunicar, un instrumento de ao mesmo tempo de concretar non só emocións, sino tamén de conectar. En ese sentido, o que eu desexo ou espero cando leo un libro de poesía, ao mesmo tempo enlaza perfectamente con esa pretensión do escritor, porque moitas veces o sentimento que un ten é como de soidade, de ninguén te entende cando un experimenta, sobre todo nestes marcos como que se exploran no libro, de a dor, a morte. A tendencia natural é a de sentirse incomprendido, a de que non te entenden. Encontrar nun libro como este a un igual, a unha persona, un sentimento que ti experimentaches ou algo que ti padeciches, para min como lectora é unha das maiores satisfaccións que podo ter nun libro, o atopar un verso ou un párrafo que puidera ter escrito eu se tivera o don de escribir, aínda que non me acompaña en este caso, pero esa necesidade de comunión, por decirlo de algunha maneira. Para min a poesía, xunto coa música, a poesía e a música, creo, son as dúas formas artísticas coas que penso que se establece unha maior comunión entre o escritor e o lector, non? Bueno, tampouco sei se así en todos os casos, evidentemente non podo falar por todos e cada un de los lectores de poesía, non? Pero sí que no fondo sí que atopar respostas a preguntas comuns ou a lugares comuns é como que mitiga esa soidade ou te dá solución a esa necesidade de ser comprendido. Precisamente ou entroncando con esta idea da comunión co autor, está a miña concepción da poesía como algo balsámico, como algo que reduce a dor, ou como algo que che fai confrontar a vida ou os retos, as catástrofes a veces reales ou o que entendemos como desgracias que no noso camiño se nos presentan. É que realmente penso que a única maneira de enfrontar a vida é con unha ollada poética, ou polo menos a mellor maneira de superar todas as feridas ou as dores que se nos inflixan no camiño. Penso que iso é algo que ocorre en inscripcións. Cando falei con Carlos esta semana, dixenlle non sei se vou poder participar na presentación, porque ler o libro fíxome
chorar, o que falábamos antes da xente que somos como de lágrima, bueno, tampouco é tan fácil, pero sí, de chorar, somos de chorar, básicamente de chorar cando, non sei se cando hai que chorar, pero sí cando se nos toca algo, como un mecanismo invisible que si se preme se fai chorar. Tampouco vou decir o de lágrima fácil porque eso supoñería quitarlle entidade. O feito de chorar e para min non o ten, porque non todo me fai chorar. A resposta que Carlos me dou foi: as dores tócanse. Penso que, bueno, é ao que quería facer referencia con anterioridade de a comunión entre o escritor e o lector, a persona que o transmite, a persona que o recibe, como se fose el mesmo quen o tivera escrito. É un libro, ademais, como decía antes Sigma, na que a dor encontra manifestación, pero ao mesmo tempo tamén é como unha forma de acougo, de resposta a esa dor, non? Reflicte por unha parte o afogo, pero ao mesmo tempo o modo, a maneira de respirar despois de esa sensación de afogo, a treboada, o silencio. Sí, é como unha nova aprendizaxe, un novo modo de enfrontar a vida. E logo, xa por último, nos poemas, na poesía en xeral, penso que está o desexo de trascender, de alguna maneira, non só de trascender no sentido de permanecer, non como algo narcisista ou vanidoso, pero sí de trascender o noso ser mundano, terreo, de atopar, espadecernos ao final en todas as preguntas universais que están detrás de toda a literatura, non só da poesía, senón de calquera manifestación da literatura, de ser bueno, se faz referencia no libro a tecer un futuro que conmemorar. Falas tamén de ser cuspe de mortos, pero si ao mesmo tempo ese cuspe de mortos ao final é un cuspe de vivos. Son preguntas que repetimos e se repetirán ad eternum. Por eso, pois, o que me gustaría é que esa ollada poética que se consigue, eses mapas dos mundos, esas puntuacións do caos, todas esas notas balsámicas que eu atopei no libro, teñan vostedes a sorte tamén de encontralas e de velas. Se non comparten o criterio da Suiz, sempre poden interpoñer recurso de apelación. Ben, voume por en pé, porque me gusta ver tamén as caras da xente. Vou ser moi rápido, entre outros motivos, porque a presentación, na verdade, xa está feita, non? Entón, moitísimas grazas á libraría Cartabón. A verdade que dá gusto sempre estas formiguiñas que se manteñen aí e que manteñen a cultura galega en pé nos momentos tan difíciles, máis que a vitoria dos que resisten. Moitísimas grazas á editora Galaxia polo seu apoio, pero tamén porque este libro, efectivamente, en boa parte atrevinme a publicalo porque unhas semanas antes me chamara Paco Castro para dicirme: mira, quero publicar O Callón Poeta, non? É certo que eu nese momento tiña un libro que se titulaba Inscricións, pero que non era este libro. Digamos, xa me pasou co anterior libro de poesía que publiquei, Atravesar o Fantasma, que en realidade eu vou escribindo, a pesar de que teño só 2 libros de poesía, é o xénero que máis escribo. A narrativa cústame moitísimo, non son capaz, teño proxectos, algúns proxectos boísimos, pero estou pensando que se pode deixar no testamento para alguén que, porque pásame que cando escribo narrativa que me sinto falso, como que a miña forma de encontrar a verdade é sempre ou a través da poesía ou a través do ensaio, como, non sei, teño ese problema, mas normalmente cando encontro o título, que é a chave mestra, e a partir dese título é o que me permite englobar os poemas, como que hai un enxame, e cando hai ese elemento central. Neste caso, Inscricións era, efectivamente, falaba da perda, só que efectivamente hai a parte final do libro
digamos que hai unha orde no libro até que ao final se desborda, non? Até que ao final se desborda, que é o que finalmente pois temos aí neste. Moitísimas grazas polas vosas palabras, claro, a verdade que podo dicir, só agradecer enormemente a Inma, porque había tempo que non nos víamos, é verdade, compartimos aí eses estudos, non, de xa tantos anos hai, si, pasou o tempo, mas non vou gabar a Inma escritora, que ten máis premios que dedos dedas nos pés, tes máis, sen dúbidas, non te posa contalos, pero máis quero gabar a Inma persoa, sobre todo nun sentido de que hai un refrán castelán que me gusta moito, un refrán español que me gusta moito, que di: en la cárcel y el hospital se conoce la amistad. Non ten... E a min, que Inma se fixase presente en momentos difíciles, foi como... que de verdade cando se peneira, cando se coñece, cando está a xente. Entón, moitas grazas polas palabras, mas tamén a nivel persoal por te faceres visível en momentos difíciles. A miña Tareixa, que efectivamente non me interesa, mas a xente que coñece por min, todo o mundo a coñece por Tareixa. Moitísimas grazas por tantos anos de amizade, por tantos coñecementos que compartimos a nivel poético, e tamén eu en momentos, cando estaba con este libro, acordame dun libro que ti me recomendaras moitísimo, neses anos aí de tantas lecturas partilladas, que é de C.S. Lewis, o mesmo autor das Crónicas de Narnia, mas ten realmente un libro que é bo, de verdade, así que é genial. Que, bueno, as Crónicas de Narnia pode gustarlle a xente, eu non, quero dicir, parece así como unha metáfora católica, non sei que, así extraña, mas un libro que é incrível para os momentos de perda, que é justamente Unha pena en observación. Unha pena en observación. Ese libro é tremendo, non? É efectivamente a busca de encontrarlle unha lógica, se pode ter, a perda máis absoluta, non? As perdas que de verdade fan que estouren os mapas, non? En fin, grazas por todo, ainda temos moito para camiñar, Eu agora vou ler uns poemiñas ben, unha muller calada olla no escuro, detecta as areas, sabe. Hai algo que non está e non falta. Invisível. Tatuado a chumbo na epiderme, soñado na hipoderme. E tan á vista. Pois nunca se perde o para sempre perdido. Nin é un verso, nin é meu. O que non existe, insiste. Sí, non vou por explicar os poemas, mas claro, é certo, todas e todos o sabemos, todas e todos o sabemos, e aí non importan as nosas experiencias vitais, aparte, moitísimas grazas a xente máis nova por estar aquí presente, hai xente que é a primeira vez que está nun acto onde se fala en galego, hai xente que é a primeira vez que está nun acto de poesía, e iso a verdade que, meu Deus, non teño palabras suficientes para o agradecer, a verdade. Mas todas e todos o sabemos, e non importa a idade, non importa a idade, todas e todos sabemos que hai un momento da nosa vida, cando menos un momento da nosa vida, que non importa que dure segundos, ese momento é eterno. É eterno. Ese momento indixerível, ese momento que aconteceu o que ninguén esperaba, ese momento que non somos capaces de metabolizar, que non somos capaces de expresar, ese momento, poden ser 5 segundos, non importa, non importa, é eterno. Todas e todos nos acordamos. É inesquecível, de feito, é peor é cando pensas, non vou tentar, non, é peor, é mellor tentar lembralo, é mellor tentar darlle polo menos palabras, sabendo que nunca hai palabras suficientes. En boa parte, se a poesía segue a existir, é justamente porque hai cousas para as cales non temos palabras. Como explicamos a morte? Imposible. Que explicación ten?
Non é fascinante cando vemos ao longo da historia esas civilizacións das que non temos ningún tipo de testemunho de como vivían e temos os testemunhos dos esforzos que facían justamente para levantar grandes estruturas para lembrar, para honrar os mortos, as mortas, para justamente por iso, porque é algo que non ten sentido. Por tanto, o único que podemos facer é tentar simbolizar sabendo que son límites, non? Que nada chega, mas polo menos hai que tentalo. Peor é non tentalo. Quérote. Quérote como se houvese algún xeito de terte e de terme. Como quen sementa andaimes ou dá leitiño aos gatos da rúa. Como quen lambe o sangue dos teus dedos no meu corazón fora de sitio. Que facer? Cando diden contras males xa che recitei todos os poemas vos que sabía. Alá foron Ferrín, a querida Yolanda, a dinamita Lupe Gómez, xa che dixen os de Neruda, algún de Shakespeare, o mellor de Benedetti, e tantos outros. Mas ti estás mal, e todo se repite. Ti, queres que entre a luz. Eu quero un niño de amor e persianas, un soño de periquitos que nunca enfermen. Os peixes aínda vivían na túa boca e as nubes brillaban abaixo. Mentres descías, sempre ti vertical, dos teus labios saía a neve suxa. Eu non podía co frío. Contemplaba. As nubes estaban sen brillo. Onde estiveran os teus ollos, brotaban minúsculos paxaros. Despois hai que lembrar sempre, quero dicir que hai poemas que se ve claramente que obedecen a unha, non? A unha experiencia vital, mas tamén aí temos que lembrar o grande Pessoa, non? Que o poeta é un finxidor. Finxe tan completamente que chega a finxir que dor, a dor que de veras sente, non? A idea de... a mí acontece máis veces, só que despois non teño capacidade para a narración. Mas Borges, cando se erguía pola mañá, parece ser que dicía: este soño que tiven esta noite, para que me serve? Para un relato ou para un poema, non? A mí só me serven para poemas, mas o que é certo, claro, que hai algún amigo dixeme: isto cando che pasou? Nunca me pasou isto. O que acontece é que ese soño que tiven, que me deu para este poema, di de min moitísimo máis do que eu mesmo sería capaz de expresar. E aí tamén todas e todos o sabemos. Este soño que temos pola noite, non sabemos por que o temos, pero estamos todo o día enfadados, ou todo o día alegres, non? É un soño que é extraño, que tamén é verdade, tamén o sabemos, que o anotamos ou simplemente quedámonos con esa emoción, non? Só incluín un soneto, ao final dubidei moito, porque non sei, este soneto escribino estando xa en Lisboa. Houve unha época en Lisboa, as primeiras, foi un cambio grande para min, estou moi contento, realmente foi o xenial que me aconteceu o ano pasado. E dame metresía para o traballo, cando volvía do traballo, non sei por que motivo deume por escribir sonetos. E isto estabas no eléctrico, xa descubrín que en Lisboa é mellor ir en tren ao traballo que en eléctrico, que os horarios son moi románticos, moi bonitos, pero non moi operativos, non son. E deume por escribir moitísimos sonetos, e eu non tiña nin idea de por que motivo. Ao final, a resposta que me dei é porque buscaba unha orde, non? É que por ese motivo, o único soneto que finalmente foi no libro este, que se titula Arcanos. Un arcano xa sabemos que é un grande misterio, non? Desde tempos inmemoriais. Arcanos. O misterio das orixes do universo é un enigma profundo e sen saída, como a pregunta que facemos sen facermos: por que fomos convocados a esta vida?
O que hai, alén da morte, é un segredo que tampouco no ateísmo ten resposta. Porque todo é contingente. Danos medo. No carreiro hai beleza, tamén bosta. Sen rival, a ciencia roza 1000 camiños. Dinamita os vellos lindes do saber. A tecnoloxía ten poder de Deus antigo e soñamos coa ignorancia escurecer. Mais o enigma inexpugnável, infinito, é por que ti me deixaches de querer. Amnesia a cada intre. Teño saudade de todas as familias que creceron, se separaron e morreron, das paredes núas que foron fogares, do brillo efémero coa promesa do eterno. Hai un poema que se titula como o libro Inscricións. Somos o que un día amamos, o que en nós amaron, o que un día fomos e que xa pasou. Somos o algures visto, sabernos ollados, que alguén nos conciba cunha orde no chou. Somos o que non falamos, o que atragoamos, aquel sentimento que a lingua parou. Somos o que nos quitaron, o que nos quitamos, ou unha vez levado que nunca cesou. Somos as marcas das perdas, enigmas dos soños e restos do amor. En fin, a última parte do libro titúlase As mans, e efectivamente esa idea da... non que todos sabemos as mans das persoas que nos coidaron son inesquecíveis, non? As mans da nai, as mans do pai. Mas eu lembro-me unha tarde, eu era pequeniño, e quedara unha tarde coa miña avoa, a miña queridísima avoa Pepa, que xa hai, moitos anos que morreu, mas o amor é eterno. Non importa aí as religións, quero dicir, eu ainda ás veces se me chegan soños, non? Ás veces facendo cousas extrañas. Un día puxos a nadar, non sabía nadar. Pero lembro-me dunha tarde que pasei a tarde con miña avoa e só me lembro de que estábamos sentados e de que eu lle estaba mirando as mans. Non me lembro de nada máis. Que había retratos, claro, os retratos da... E eu de mirarlle as mans, unha cousa de eu pequeniño estar fascinado coas mans de... non de miña avoa, de... en fin, as mans das persoas que nos coidaron, todas e todos. E a maior destes poemas escribinos efectivamente no... algúns os pouquiños días antes, cando xa a morte era inminente, outros a noite que miña nai morreu, e algúns os pouquiños despois. Ela chegou a poñer unha vela, iso sí, cando eu me presentei ás oposicións a Lisboa, ela soubo que as aprobei, e xo ves, puxenche unhas veliñas e todo para arriba, todo para arriba, non? Todas as nais son cegas e teñen mans. As mans da nai alentan cada vida, crean a casa. Déitate aí, meu meniño, e eu, con 39, feito un granciño de millo. Fiquei en vela para amar o teu respiro. Algo aínda cavaba fontes en min. Hoxe querería forza bruta para te levar en brazos até un río, facermos por fin algo postergado, ou sen tanta cerimonia. O mundo tan só cae se non penso en como contarcho. Unha meniña recolle a modo as grandes habas brancas tendidas nas silveiras. Soña un pouco con fuxir de algures e sente morriña polos mortos que viu e xa esqueceu. Un día será miña nai, a que hoxe xa case non está,
Aquí eu soño que me pide cousas que xa non lembro. Que ninguén durma, mas que as pálpebras finxan. Que haxa confusos flashes de filmes e memoria, do máis acochado, das orixes que se embarcan. A nai vaise, e as pequenas sentinelas nada saberán, porén arranxan quendas. Son infelices, cada un ao seu xeito, e sucan despedidas nas lagañas. Non todos os veráns chove. Ás veces hai cataclismos. Uns ollos que se fechan para ver coa pel. Unhas cebolas que plantei. A noticia e o golpe de noticia. Cando ela era un grande millo, o ceo puxose encarnado e dixéronlle que acababa o mundo. Mas o mundo non se acabou. No final do incendio biquei as mans, aínda quentiñas. As mans da nai son maxia. Inclinou como en soños a cabeza contra a miña e só eu detectei o burburiñar da súa man. Entraba en négoa a morfina e miña nai despedíame para sempre. Por esa fugacidade indelével, todo pagou a pena. Miña nai era moi calma, mas tamén era suave dinamita, inclasificável. O seu amor tatuoume con cada palabra entre silencios. Queda. A onde vas? Pero, polo menos vaseadiño. E por que non vas mañán pola mañán? E se xa non me ofreces 7 veces que quede, para que? Para que vou ficar? Ata a próxima. Despediuse con sorriso a enfermeira, Loreniña, e deulle un bico. Levámola para morrer na casa, co teatro máis tenro do universo. Na túa cama incendiouse un piñal. E esta vez sí. Acabou o mundo. E xa non chega. Dio miña tía Pepita. Parece que vai chegar pola porta. E xa non chega. E xa non chega. Agora, a casa é o resto dun desexo que se foi. Alentos novos para reconstruir a nova loita de memoria e vida. Todas. Todas as nais morren. E todas están vivas. Ben, pois eu non podo dicir nada. Nada, damos por pechado aquí este acto. Carlos queda aquí para asinar os libros. Mais nada, grazas Inma, grazas Teresa Tadeixa. Non faremos recurso de amparo de ninguna clase, nin ganas que temos. Grazas Cartabón, a todas e todos por estar aquí, e sobre todo a Carlos Callón. Moitas gracias. Madre mía. Bueno, empezas por no. Ay, sí.